O Goberno galego puxo a disposición do sector turístico autonómico case 30 millóns en axudas no que vai de ano. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, sinalou tras o Consello que traballan en outras 4 liñas de axuda. O vicepresidente primeiro da Xunta, Alfonso Rueda, subliñou na rolda de prensa posterior ao Consello que no 2021 o Goberno galego puxo a disposición do sector turístico autonómico liñas de axuda por un valor cercano aos 30 millóns de euros. Explicou que estas actuacións teñen un obxectivo claro, reactivar un dos sectores máis afectados pola pandemia. Case o 90% deste plan de choque, máis de 25 millóns, se destinaron a unha dúcia de liñas de actuación moi directas que, xa digo, están a día de hoxe xa todas postas en marcha. Bueno, empezando polo coñecido e difundido, creo que experiencia de éxito, tarxeta turística, o coñecido como bono turístico, o programa Elise Galicia, axudas para digitalizar o sector tan necesario nestes momentos e cara ao futuro, para mellorar e adaptar as circunstancias da COVID e as infraestructuras turísticas, para seguir fomentando a calidade do noso turismo como marca distintiva neste contexto agora tan difícil pospandemia e para reactivar dentro do turismo sectores que están especialmente afectados, todos o están, pero os guías turísticos, as empresas que organizan congresos, as axencias de viaxes o están moi especialmente, por lo tanto, foron obxecto dunha especialísima atención. E despois tamén destinamos outra parte, esos 30 millóns, a colaborar con concellos en infraestructuras turísticas singulares, a servizos ligados ao Ano Santo e coa atención ao peregrino e a execución de algúns programas de reactivación. Rueda destacou que a maioría das axudas foron dirixidas ao empresariado turístico, a acordos promovidos cos concellos, a actuacións no Camiño de Santiago e o tecido asociativo do propio Camiño. Nos próximos meses activaránse 4 novas liñas de axudas por valor de 12 millóns de euros. De negociar implementaremos moi próximamente 4 liñas de axuda máis por 12 millóns de euros que van a ir dirixidas a seguir mellorando infraestructuras turísticas, especialmente interesantes ahora neste novo entorno turístico que vai haber. Tamén imos seguir axudando a comercialización, os novos xeitos de comercialización dos produtos turísticos na época post-Covid e a axudar a algún outro sector dentro do turismo que vemos como vai avanzando a situación e vemos que lle vai costar máis recuperarse, por lo tanto, volveremos a facer incidencia en axudas directas a eses sectores moi concretos, de acordo, ademais, e sempre coordinados cos representantes xerais do sector turístico. Estos son 12 millóns máis de euros en 4 liñas de axuda, por lo tanto, serían estes 30, máis casi chegaríamos a 40 nun entorno, sumando estes 10 de 2 ou 3 meses máis, xa digo, neste mesmo ano, 2021, que foi o balance que veu o Consello da Xunta hoxe. Outros temas que se trataron no Consello da Xunta foron o Plan Catedrais de Galicia 2021-2027, que contará con 38 millóns de euros, e o terceiro plan de reestrutura do parque móvil.